Nun emotivo acto celebrado no Salón de Plenos, coa presenza do alcalde Adolfo Muiños e representantes da práctica totalidade dos grupos con representación na corporación municipal, así como tamén amigos e familiares, o padexeiro Adrián Mosquera foi recibido no Concello. Foi un acto sinxelo, pero que serviu para darlle a noraboa pola súa participación nos recentes Xogos Paralímpicos de Toquio, un fito histórico no deporte rianxeiro. Os parabéns en nome de todo o povo de Rianxo, en nome da corporación, que é quen te recibimos hoxe, pois se benvido e xa te digo. Quero rematar manifestando o seu auténtico orgullo que temos de que unha xente de Rianxo leve con tanta honra o noso nome no máis alto do deporte. O deportista agradeceu as mostras de cariño e mostrouse tamén un pouco decepcionado polos resultados acadados nos xogos, que non foron os agardados por el. Aínda así destacou a experiencia vivida. Non se pudo dar a miña mellor versión, que era o que quería, e un pouquiño polo que estou eu fastidiado, porque eu quería pois darlle a ver a todo o mundo e ao povo, sobre todo de Rianxo, que é o que me levou en volandas hasta ali, con todo o apoio que recibín, que a verdade nunca pensei que fora tanto. Durante o acto, o alcalde, en nome de toda a corporación, fíxolle tamén entrega ao padexeiro dunha placa conmemorativa que recorda a súa fazaña deportiva. Unha experiencia que Adrián non esquecerá e que de seguro lle servirá para emprender novos retos na súa vida deportiva e tamén persoal.